explotación nace a partir da pandemia. Eu era peluquera e, bueno, pois quedeime no paro e nada, decidimos de montar a gandeiría porque aquí nestas terras que estamos usándonos agora había un señor que se jubilou e dábanos un pouco de pena que se quedaran, bueno, que quedaran abandonadas e antes de que se encheran pois máis de maleza, que despois o coste era moito maior, pois xa decidimos de montar a gandeiría e fomos empezando pouco a pouco. Empezamos con 6 vacas e, bueno, agora xa vamos en 40 e foi así pouco a pouco. Nós traballamos con asturiana de la montaña e tamén temos limusinas e algunha rubia galega tamén. Pero o que máis predomina na nosa explotación é a asturiana porque pareceunos unha vaca máis dura pois nesta zona e sobre todo para as condicións meteorolóxicas do inverno que aguantan máis o frío e as temperaturas baixas. O noso mercado vai directo para un matadeiro de Carballiño. Bueno, eles xa son os encargados de distribuir e logo tamén nos comercializamos para xente, bueno, particulares. Tivemos xa 3 ataques de lobo en terneiros, 2 pois foron feridas e curámolas e saliron adiante e outro terneiro pois devorárono completamente, solo lle quedou a cabeza, foi o que atopei. Este ano de momento vamos librando, pero con medo de que volva a suceder, agora que temos moitísimos terneiros, porque, bueno, témolos visto de día e sabemos que andan pola zona. E logo o tema de xabaril e tal, pois sí que nos estropean os campos de sega e a zona onde pacen as vacas tamén. Este ano non tanto, pero o ano pasado sí que tivemos unhas fincas de sego que nos estropeou todo por completo e tivemos que triturar todo de novo e sementar todo de novo. Empecé de cero, ao salir de facer técnico superior forestal. Bueno, sempre me gustou isto, entonces empezamos facendo o básico, non? A roturación de hortas, tema de leñas, despois empezamos en xardinería, un pouquiño, é dicir, para ocupar todo o tempo do ano, en todas as épocas do ano. Cada época do ano por demanda che unha máquina. Os nosos clientes van desde empresas de construcción que demandan o tema das mini retros, particulares que necesitan limpar as faixas ou algunha finca por o tema de contraincendios, servicios a hortas, despois moitas ganaderías, hoxe estamos traballando para 42 ganaderías ensilando e facendo erva seca. Non mellor todo o proceso, pero sí que participamos durante a campaña dos forraxes. A Xunta e o Concello tamén traballamos para eles, bueno, ofrecer un pouco de todo danos moito marxe. É dicir, tanto podes ir podarlle unha árbore froiteira, como lle podes preparar un xardín. Entonces, é dicir, o perfil dos nosos clientes é de todo tipo, porque podemos ofrecer calquera tipo de servicio. A verdade é que hai moita falta de man de obra. Nós podíamos ter empleados, a verdade é que non atopamos en ninguna parte e nós todo tampouco damos feito. Xa así traballamos moitísimas horas, fines de semana, non damos sacado máis traballo adiante, o sea, imposible. Poderíamos seguir medrando, claro que sí, pero se non hai xente que para traballar non se pode, o sea, é imposible.